A conselleira do Mar reafirmou no Parlamento o seu apoio á frota artesanal galega fronte ao regulamento de control. Villaverde sinalou que se debe flexibilizar a súa aplicación actual para non afectar á pesca. A deputada do BNG, Rosana Pérez, quixo coñecer as actuacións previstas pola Xunta para evitar as consecuencias negativas deste regulamento na flota artesanal galega e afirmou que o PP foi o que aprobou este regulamento a nivel europeo no 2018. Condenaron a eses máis de 3.700 buques a cumprir unhas normas que xa sabían daquela que eran imposíveis de cumprir. Sabían que a maioría pescan dentro das rías, en augas interiores, a distancias que apenas están lonxe das lonxas, onde se pesa e se rexistra o produto. Sabían que xa estaban suxeitas a cotas máximas de capturas e que tiñan que cumprir as vedas correspondentes de cada especie. A nacionalista recordou que o Grupo Popular sempre sinala que Europa non coñece a realidade da pesca galega, pero lamentou que nunca lla amosaran. Vostedes xa sabían daquela que no 2026 entrarían en vigor as normas que rexen desde o 10 de xaneiro deste ano para os buques de 12 metros de eslora. Igual que saben, señora conselleira, igual que sabemos todos os demais, que estas normas van se estender no 2030 aos barcos de 9 metros de eslora, é dicir, a todos os do marisqueo a frote e algún máis. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, reiterou o apoio da Xunta ao sector pesqueiro, en especial a frota de baixura e artesanal, fronte á aplicación do regulamento de control nas condicións actuais. O que vai a facer a Xunta de Galicia é seguir traballando ali onde sexa necesario para defender o noso sector pesqueiro e, como non, por suposto, a nosa frota artesanal. É o que levamos facendo dende o principio deste regulamento, dende que o comisario europeo Sinquevicius o propuxo, ese comisario que pertence ao Grupo dos Verdes, do que forma parte o BNG en Europa e que agora teñen como eurodiputado. El foi quen propuxo este regulamento de control. En todo este proceso, a Xunta de Galicia trasladou multitude de enmendas procurando mellorar o borrador inicial do texto. Traballamos en propostas consensuadas co noso sector pesqueiro e sempre da man deles. Moitos deles apuntou recollidas no ditame do Consello Galego de Pesca no propio 2018. A Xunta conseguiu que se introduceran enmendas no texto inicial en todas as fases da tramitación. Presionamos ata o final advertindo da realidade da nosa frota. Conseguimos que se establecesen medidas de flexibilidade, períodos transitorios máis amplos para a súa aplicación e que se incluíran todas as posibilidades que agora teñen os Estados membros, incluída o Reino de España, para modular a norma. E mentres, pois é verdad que o BNG votou que non. Apuntou que os populares están implicados co sector pesqueiro, por iso traballan cobado con cobado cos profesionais para mellorar unha norma e adaptala á realidade da pesca galega. E imos a seguir facendo, exixindo unha aplicación proporcionada e realista do regulamento de control da pesca. Estamos en contacto permanente co sector. Fixemos forza con eles para que o Goberno Central rectificase e se puxera a traballar. Reunime con presidentes das federacións galega, nacional, provinciais, reunimos en sesión extraordinaria ao Consello Galego de Pesca. No Consello Consultivo de Asuntos Pesqueiros preparatorio do Agrefis do luns pasado, pois trasladeille ao señor ministro a postura de Galicia e tamén instei ao Ministerio a que acollesen as medidas de flexibilización recollidas na propia norma. E reafirmou que a Xunta seguirá situándose do lado da frota galega con lealdade institucional, pero tamén con firmeza política. E afirmou que hai que flexibilizar a aplicación deste regulamento de control para que non afecte a pesca.